Hoxe, imos sentirnos máis aló da distancia, comunión de fe e de amor dos nosos familiares e amigos que están na terra. Tamén pediremos polos uruguaios que están a vivir e traballar en Galicia. E recordaremos os que xa partiron para que Deus lles dea pouco. Pidamos a Deus por intercesión de María, a súa nai, e de Santiago, quen foi por ela reconfortado ás beiras do río Ebro, volver hoxe ás nosas casas animados para transmitir a outros a fe que temos recibido e que hoxe estamos renovando. Que así sexa. Amén.